Pero Es que sean los igual están los no soy alcalde, tengo móvil esto es lo que me pasó a mí cuando llegué al Parlamento. Yo hoy no traje el vídeo. Gracias por asistir a esta presentación. Nesta campaña vamos a introducir dúas novas ferramentas para pois, contribuir a que se xa máis participativo. E concretamente, hoxe xa está aberta e posta en marcha unha páxina web, unha páxina en Facebook na que se poden realizar dúas actividades. A primeira é calquera persona pode, identificándose, lóxicamente, sempre intentando o único límite que hai de participación, pois a educación, por decirlo de alguna maneira, pero poden decirnos, suxerirnos calquera cuestión que se quera incorporar a un programa marco xeral a nivel autonómico e mesmo tamén calquera suxerencia para os concellos nos que residen, co cal, evidentemente, inmediatamente o partido, a través tanto da propia páxina web e das persoas que traballan nos programas a nivel local, poden incorporar, analizar e contestar a esas peticións. Tamén dentro de Facebook, no propio muro, o que imos é a promover debates, a plantexar temas que poden incorporarse ao programa marco sobre as que as distintas persoas pois poden dar a súa opinión e debatir. Hoxe comentábanme que está recén aberta a páxina web e xa ten 45 amigos e confiamos que a través deste instrumento a xente se anime a participar sempre constructivamente co fin de que as nosas propostas se acheguen ás demandas, ás inquedanzas da cidadanía. A segunda ferramenta é o propio perfil de Twitter, onde do Partido Popular de Galicia, onde se vai a crear un hashtag específico en relación tamén coas aportacións que os cidadáns queran facer a través deste medio para o programa electoral. Se presentará unha vez se coñeza o programa marco para todos os concellos de España. O programa marco autonómico